Que algo tan sincero como guitarra americana conviértase parte de la imaginería de un artista ya nos da pistas de que estamos ante alguien muy especial. Puede aparecer como actor en una película o lado de una gran estrella internacional e roubarlle o plano. A pesar de ser dos más imitados do país, es inimitable. Por eso, no ten sentido quitar la chaqueta como homenaje. Este señor ganó ya 250 discos de oro, 21 discos de platina y mesmo un disco de uranio. Os nosos veciños portugueses coñéceno, pero tamén os hispanoamericanos, os estadounidenses e tamén os xaponeses, mesmo en Rusia, onde é un dos poucos cantantes europeos unha verdadeira masa de fans. Un cantante, mejor dicho, artista, que se llama Rafael. Aquel rapazo que apodaban o Ruiseñor de Linares e que xa destacaba no coro, non tardou en chamar a atención das discográficas. Non só tiña unha voz extraordinaria, de cada canción facía unha obra de teatro completa, interpretaba como as grandes folclóricas que él admiraba. Rafael foi dos primeiros en aproveitar o poder da linguaxe televisiva. Sabía mirar a cámara e actuar para os espectadores, e iso multiplicou a súa fama. Hoxe, segue transmitindo emocións coa mirada. O seu triple triunfo en Benidorm 62 e as súas dúas participacións en Eurovisión só foron pasos hacia a popularidade internacional e os premios, todos os premios. Premio, el máis gordo. El máis gordo. Un premio Grammy. E como boa estrela reaparece periódicamente con éxitos tan incribles como escandalosos. Incluso é quen de renacer, como el mismo dito. Tras un trasplante de fígado, a súa carreira renovouse con máis forza. Rafael é como o seu disco de uranio, o elemento de maior peso atómico da natureza.